Se cumplen 2 años del asesinato de Socorro Pérez, un crimen sin resolver y cuya investigación sigue abierta. En este tiempo, la policía ha reducido el número de sospechosos a unas 50 personas que pudieron estar en el entorno del Alto del Seminario pasadas las 5:30 de la tarde de aquel sábado 2 de mayo de 2015, cuando la víctima salió a correr por la zona en la que 36 días después aparecería su cuerpo sin vida. Que non se ten deixado de lado ningún medio a disposición das forzas de seguridade que poden axudar ao esclarecemento deste lutuoso feito e decirlles efectivamente que non podemos explicar moito máis, pero que eu sempre dixen e sigo sostendo que cando se resolva non será por unha casualidade, sino por un traballo feito a pesar das dificultades das forzas de seguridade do Estado. Con respecto a la desaparición de Belén Rodríguez, no ha habido avances significativos. Ninguna novidade sobre esa en particular, tamén se sigue traballando hasta onde se pode, e no senso de topar algunha pista razonable que nos leve hacia ela, pero, bueno, saben vostedes que ese tipo de compañías, ese tipo de cousas, ese tipo de asociacións ou agrupacións, ou, en fin, como queramos chamarlle, pois teñen a súa aquela, non? E, polo tanto, pois hai que dar tempo tamén a que se podan clarear algunhas cousas.